No noso traballo imos ver como podemos cambiar o formato da páxina. Entón, estamos nun documento de momento sen título en LibreOffice Writer e estamos cunha visualización cun factor de escala do 100%. Se eu encollo este factor de escala, por exemplo, dándolle aquí, vexo que o meu folio é un folio de tamaño normal, DIN A4. Un DIN A4 mide 21 centímetros por 29,7 centímetros. 2,10 milímetros por 2,97 milímetros. Nos queremos cambiar este formato de páxina para ser un formato personalizado, un formato cadrado. Como estamos falando de formato e de páxina, imos buscar dentro do menú formato o estilo de páxina. E dentro dese menú formato, estilo de páxina, imos a páxina. Como vemos, podemos escoller entre distintos tipos de formatos de papel e dentro dun formato DIN A4, por exemplo, a operación máis habitual sería a de intercambiar un folio en vertical a un folio en apaisado. Pero nós o que queremos é crear o noso tamaño personalizado. Polo tanto, imos a buscar usuario dentro do menú formato e imos darlle un formato 21 centímetros por 21 centímetros. A maiores, podemos cambiar máis cousas nesta configuración. No meu caso, para facelo un pouquiño asimétrico, vou cambiar as marxes dereita e da miña páxina e poñelas a 1 centímetro. Se lle damos agora a aceptar, xa veremos que o noso documento vai ter páxinas cadradas cos marxes 2, 2, 2 e 1 centímetro. Para que vexamos que pasaría se engadísemos máis páxinas, vou a inserir quebras de páxina, saltos de páxina, que o que van facer que nós podamos ter máis páxinas. Ata aquí o de cambiar o formato para un formato personalizado. No seguinte paso, imos a configurar unha cabeceira e un pé de páxina.